Bueno, bo día, señor conselleiro. Eu creo que por unha cuestión de, digamos, operatividade, sería productivo que cando ven presentar vostede un plan, unha estrategia, como é o caso, poidésemos coñecela por escrito antes. Porque o que non ten moito sentido é que o que veña vostede a lernos un diagrama dunha cousa que van a publicar dentro dos días. É normal que se veña a presentar este plan á Cámara previamente, porque o que se fixo na avaliación do plan anterior foi presentalo públicamente e logo traelo aquí. Eso está mal. Pero que tampouco é normal é que non o teñamos. E realmente eu sí que pensaba que nos iba a contar vostede que era o que iban a facer e realmente simplemente nos leu o diagrama, imagino, do resumo, do que poderemos ler cando este publicado, que son pois os eixos de traballo, as liñas estratégicas, que xa coñecemos como funciona máis ou menos polo plan anterior. E choca ademais bastante porque vostede mesmo viu a comparecer no mes de decembro para dicirnos que se iba a publicar inminentemente este plan. Estamos a finais de marzo. Vostede o único que nos pode traer agora hoxe aquí é o diagrama. E ademais, sin explicarnos como van a facer todo iso. Non sei se o vai a contar todo ultra resumido na súa segunda intervención, pero a verdade é que unha comparecencia bastante lamentable, sinto dicir yo, con todos os problemas que ten a Consellería de Sanidade e a Sanidade Pública no noso país. Vostede rebaixou vos ademais a contía de billóns, como se pode decir unha cifra calquera, podemos inventar. O señor Feijóo dixo fai uns días 20.000 millóns de euros para o plan Sergas 2020. Vostede o se di da fa 7.000, bueno, 3.000 arriba, 3.000 abaixo, parece que dá igual. Pero realmente non van investir absolutamente nada, porque unha podería terminar pensando que vostedes teñen pensado pois incrementar os recursos para a sanidade. O resultado é que, si vemos a contía, o que están a falar é da suma dos orzamentos que prevén que existan, porque non o saben, para os futuros anos, máis o que xa está, digamos, aprobado para este ano que está en vigor e o que xa se rematou do ano 2015. Non entendo realmente cale se nos pretenden engañar ou que é o que pretenden trasladar, porque realmente non hai ningún orzamento a maiores polo que se traduce deses 7.000 millóns de euros. E resulta un pouco vergonzoso que vostede nos fale deses cartos cando se reduciu notablemente o orzamento en xeral de toda a Xunta de Galicia en máis de 2.000 millóns de euros desde que está o señor Feijóo, pero sobre todo en sanidades. Xa o temos falado noutras ocasións. Pregúntome de onde van sacar eses investimentos cando acumulamos unha débeda de máis de 10.000 millóns de euros na comunidade autónoma, non? Pregúntome de onde van sacar cartos para esas supostas innovacións cando pues, acumulamos eses recortes que superan, bueno, que roldan os recortes uns 400 millóns de euros nos últimos anos. Precisamente, probablemente vostede falaba de o do gasto e de que hai que voltar a xestionalo. É dicir, podemos entender polas restriccións orzamentarias que nos veñen en riba, que o que teñen vostedes pensado é acometer novos recortes, cando se sale precisamente o informe de 2016 da Federación de Asociacións en Defensa da Sanidade Pública, onde Galicia está dentro do ranking nas comunidades que máis privatizacións acometeron pues, no último ano no que hai datos, non? Relativos datos disponibles da OCDE, claro. Claro, porque a privatización está íntimamente relacionada con eses recortes orzamentarios. Hai que dicir que vostedes se privatizan tamén en moitas privatizan ou comprometen os orzamentos tamén con esas colaboracións público-privadas. Os falamos tamén relativo pois, ao novo hospital de Vigo e que, como xa se dixo no pasado pleno, o propio Consello Económico Social avixaba, advertía de que estaba en perigo o orzamento sanitario para os futuros anos porque vostedes nos endebedaron por 20 anos só para pagar un hospital. O falamos tamén durante o debate orzamentario, non? Que comprometeron vostedes o orzamento durante 20 anos. Podería falarnos diso? Como planifican vostedes unha nova estrategia cando temos un orzamento comprometido? Non sabemos se vamos a poder suplir o mínimo na sanidade se seguimos mantendo ese hospital privado, que supón ademais pois, uns xuros e uns compromisos de gasto altísimos porque vostedes decidiron que querían un hospital privado en Vigo. Un hospital, ademais, que
que un hospital totalmente deficiente. Falaba vostede de da importancia do persoal sanitario, pero sin embargo falou de algo moi importante, coidar os vos profesionais. A mí me gustaría que nos dixera vostede cales son os vos e os malos, e se os malos son eses que protestan polos recortes de profesionais. Casi 2000 en toda a sanidade pública galega, o temos dito, falaremos deso cando falemos da oferta pública de emprego. Bueno, como en Vigo agora os amenazan, xa están empezando a chegar os partes, os traballadores e traballadoras que colocan cartéis ou que levan cartéis na roupa protestando precisamente por eses recortes de profesionais, quero que me diga, dentro desas 20 liñas estratégicas que definiu, cales son os bons e os malos profesionais. Gustaríame tamén como se reforza a credibilidade xestoras, e iso quere dicir ese lavado de cara que están vostedes a cometer, incluso con perfis nas redes sociais para pues, falar ben de vostedes mesmos, porque é un clamor aos recortes e a destrucción da sanidade pública, non? Si ese reforzamento da credibilidade se basa pois, precisamente en autobombo da propia consellería. E falou vostede ademais de reforzar directivos e mandos. Falamos xa tamén no debate dos orzamentos como vostedes manteñen ano tras ano os gastos en altos cargos na Consellería de Sanidade e como recortan ano tras ano tamén os gastos en persoal. Xeamente incrementaron un pouquiño este ano e foi para adicalo a esas pagas extras que primeiro lle recortaron os profesionais, é dicir, que seguimos absolutamente igual. Falaba vostede, pois, aparición de novos e custosos fármacos e que se comprometía. A verdade é que ten vostede valor para vir aquí e falar de novos e custosos fármacos. Non sei se vostede nos quere falar hoxe de que van facer con esa denuncia na Fiscalía polo non proporción dos tratamentos da hepatite C no seu momento, e nos podería vostede explicar por que despois de 2 anos os enfermos e as enfermas que residen nos presidios tamén en Galicia siguen sen recibir eses tratamentos de hepatite C. Non podería explicarnos esta e moitas outras cousas. Pero ademais dos tratamentos de hepatite C, me gustaría que nos relatase, por favor, si tenga lista aí, cales son eses novos e custosos fármacos. Pido yo, por favor, porque como vostedes sempre presumen aquí, pois da utilización de xenéricos, por favor, xa que tenga ben, que me informe do vos e dos malos profesionais e dos custosos fármacos. E cales van a ser esas liñas innovadoras? Ou si vamos a estar continuamente investindo simplemente en innovacións tecnolóxicas que non sabemos a que van adicadas, mentre recortan progresivamente pues, no mantemento dos centros. Si isto non fora sanidade, sería hasta simpático que vostede falase aquí de maravillosos centros de modernización do sistema sanitario cando temos centros de centros de saúde polo noso país, estamos a leválos continuamente a Comisión de Sanidade nos que chove dentro, se desprenden os radiadores, non hai material axeitado, o sea, é unha constante, e non que centros recén estrenados teñen un montón de problemas como pode ser o de Vigo, ou inundacións. O Meixoeiro se sigue inundando en Vigo, sinto voltar a falar, pero que área está absolutamente destrozada. E tamén podería explicarnos aquí por que siguen vostedes con camas pechadas e siguen mantendo eses traslados a privada, e por que en Semana Santa pecharon vostedes alas enteiras a pesar de que só había 2 días festivos, e por que continúa esta situación a pesar de que temos unha lista de espera que xa temos debatido aquí en outras ocasións e que falaremos posteriormente, creo que durante a tarde, nunha moción do Bloque Nacionalista Galego. A verdade é que vostedes non nos trasladou aquí ningún tipo de medida concreta, ningún orzamento a maiores, nin que van a facer con nada disto. A mí me gustaría que estas cuestións que lle acabo de plantexar non las aclarase, e tamén por que, a pesar dos recortes de persoal dos últimos anos, vostedes sacan unha oferta pública de emprego raquítica e manteñen os contratos temporais cunha precariedade elevadísima que fai que en algúns servizos hospitalarios un tercio da plantilla aproximadamente sexa persoal precario. Non sei se vostedes creen que isto é calidade na administración sanitaria. Non vou falar do de mellorar a comunicación, se expliquei antes, as apercibimentos, os profesionais, etcétera, que, por certo, hai que lembrar aquí, xa practicaron vostedes noutras ocasións, tamén cando nos amenazaban, os profesionais, e eu me incluo, porque tamén teño ainda correo orgánico, co tema das áreas de xestión clínica, que se non nos sumábamos a isto, pois que nos íbamos a quedar fora dos nosos servicios. Me gustaría que aproveitaseos aquí para decirnos se van a desbotar xa as áreas de xestión ou non, e por que sigue en vigor o decreto, cando van a tirar abaixo.
E, bueno, como falou vostede absolutamente de todo, pois me gustaría, obviamente, que nos explicase que vai facer nestes meses que lle queda con esta consellería, porque quedan uns meses, a súa xestión relativamente recente non implicou ningún tipo de mellora, e máis, continuamos na mesma senda, e sabe vostede que ten vostede convocada en Vigo unha nova manifestación que agardemos esa tan multitudinaria como a de decembro. Sabe vostede o que lle aconteceu a súa antecesora no cargo, e me gustaría que ante iso, ante o malestar que hai de todos e de todas as profesionais, nos aclarase se vai facer algo ou se o que vai seguir facendo é traernos diagramas sin ningún tipo de medida nin orzamento a maiores. Nada máis por agora, moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Prado. Moi bo día. Moi bo día, señor conselleiro. Unha nova publirreportaxe. Vostede